Ola, son Xavier Díaz, veño a contarvos cal é a miña relación co galego, que foi relativamente tardía, aínda que non o pareza, pero é verdade. A miña adolescencia e unha parte da miña xuventude transcorreron en castelán. Ata que, de algunha maneira, os meus amigos, as miñas amigas das agrupacións folclóricas, as mulleres, os homes que me fun atopando nas aldeas, nas recollidas, tamén un bo feixe de amigos da universidade de Lugo, fixeron que prendera aquela mecha, baixara un día ao rexistro a cambiar aquel Javier por Xavier, e a partir dese momento decidín respirar e vibrar nese idioma que nos regalaron as aboas, os bisavós, e síntome moi feliz de ter tomado esa decisión. É unha das decisións vitais máis maravillosas que tomei na miña vida, e convídovos, os que non o fixéstedes, a que fagades esa conversión. Esquecín dicirvos que a miña palabra en galego, como non, é pandeireta.